Tanto nunha rolda de prensa como no último pleno ordinario, o alcalde e a concelleira de Igualdade de Boiro explicaron o procedemento iniciado a raíz das denuncias das mulleres usuarias do CIM, que derivou unha apertura dun expediente e a denuncia sobre presuntas irregularidades na tramitación dos certificados de vítimas de violencia de xénero. Agora son as integrantes do Fogar das Mulleres as que queren explicar a súa versión nun comunicado, no que puntualizan as explicacións dadas polo Goberno municipal. Aclaran que nunca renunciaron por escrito aos servizos do CIM, senón que polo contrario, foron represaliadas véndose obrigadas a acudir ao de Ribeira. Acusan ademais o Concello de non terse posto en contacto con elas dende que formularon a primeira das queixas, polo que non se tivo en conta a súa versión dos feitos na investigación interna desenvolvida. Inciden tamén nos problemas de saúde que están a padecer algunhas destas mulleres polo trato vexatorio. Por esta razón piden aos membros do Executivo que deixen de acusalas de mentir e de facer un circo a costa da súa vulnerabilidade.